É un dos lugares máis icónicos do concello e á vez un dos grandes temas do debate político actual, porque a farola é moito máis que unha farola. Se falamos de lugares icónicos da Estrada, podemos mencionar a Porta dos Olmos ou Salmón, a Alameda e o Concello, ou a Farola, unha rotonda cun farol, a que ten gran importancia para os estradenses. Ei, hoxe onde quedamos? Na actualidade é un dos grandes temas do debate político pola reforma que se pretende levar a cabo. Pero para coñecer a súa importancia, primeiro temos que viaxar ao pasado. Alá polo ano 1836, o que hoxe coñecemos como a Vila da Estrada só estaba formada por 6 casas situadas nun cruce de camiños. Por eses camiños, a actividade económica foi gañando importancia co paso dos anos, grazas a que as pontes de Sarandón e de Ponteulla remataron derruídas, sendo a de Pontevea a única que permitía as carruaxes cruzar o Ulla. Pero este cruce de camiños tiña outra función. Facía de fronteira entre 3 parroquias distintas, cada unha nunha xurisdicción diferente. O punto desde o que estamos gravando pertencía a Figueiroa. Desde a actual Calvo Sotelo ata Serafín Pazo pertencía a Guimarei e desde Serafín Pazo a Peregrina a Uzande. Deste xeito, cando imos ao centro de saúde, estamos pisando o territorio que pertenceu a Guimarei, e cando estamos no novo mercado, estamos no antigo territorio de Uzande, pero a moi poucos metros do que era Figueiroa, que máis tarde pasou a chamarse a Estrada e que pasou a ocupar estes territorios. No 1837 nació o Ayuntamiento de Cereijo, coa fusión de 5 xurisdiccións. Que a capital do municipio se asentase en Cereixo e non na Estrada non gustou en realidade socioeconómica, que comezou a planear a que se coñecería como a conspiración da botica. Os plans para cambiar a capital de ubicación comezaron a levarse a cabo no 1839 e ao ano seguinte xa conseguiron o seu obxectivo, aínda que non foi ata o 23 de xaneiro de 1841 cando este cambio se fixo oficial. Nese cruce de camiños, para conmemorar este feito, colocouse este monumento, que contiña a inscripción Constitución 1840. Co tempo, rematouse abandonando e desmontando, e no seu sitio colocouse unha fonte. Esa fonte tamén rematou sendo abandonada e, en parte, reaproveitada na Alameda. E no seu sitio, volvouse a colocar un monumento original, pero esta vez reconvertido en farol. Miguel de la Calle, o alcalde que dou a orde de facer esa obra, non se imaginaba nese momento que estaba poñendo os cementos da forma popular coa que se coñece agora ese espazo. José Fernández Novoa decidía mover o farol original ata onde se atopa actualmente, na contorna do novo mercado, e no seu sitio colocaba un similar ao que podemos atopar en calquera rúa, coa única diferencia de que este tiña 3 brazos. Sería Raimundo Portela en 1985 quen daría a orde de colocar a farola que actualmente preside a praza. Se chegamos á actualidade, con Gonzalo Louzao como alcalde, e cun gran proxecto para converter a farola no final dunha gran zona peonil que chegue ata a Porta do Sol. No Xornal da Estrada fixémoslle unha serie de preguntas aos políticos dos partidos con representación no pleno do Concello. Pero antes de ir con elas, imos repasar as últimas noticias sobre o proxecto da reforma. Hoxe pola mañán foi esa mesa de contratación, pois os diferentes técnicos reuníronse para arrancar as puntuacións que sumarán pois, de horizonte hacia a semana que ven, que será a segunda das mesas de contratación, e aí poñerán sus informes que plasman a puntuación a cada unha das 3 propostas que recibimos para evaluación. O primeiro salta á vista é que o icónico farol non vai continuar na mesma ubicación, senón que se vai trasladar ás proximidades do monumento da Rapa das Bestas. Ademais, a nova praza estará feita de pedra de formigón e contará cun círculo no medio representando a actual rotonda. E outro dos elementos que vai destacar serán as xardineiras que se van colocar tanto nas proximidades de Calvo Sotelo como separando o tráfico rodado. O outro elemento icónico que vai ter esta praza vai ser unha fonte que se colocará tamén nas proximidades de Calvo Sotelo. No relacionado co tráfico rodado, imos ter as zonas de carga e descarga na Rúa de Sampaio e as de aparcadoiro adaptado e parada de taxis na Rúa 56.
O gran debate en relación coa peonalización foi que non sería obrigatorio manter o icónico farol, aínda que, finalmente, obrigouse a que permaneza na praza, pero sen que sexa obrigatorio que continúe na ubicación actual. Por iso... Creen os nosos políticos que se debería ter exixido que a ubicación do farol fora similar á actual? Bueno, inmersos no proxecto de reforma desta céntrica Plaza de Galicia, do xermen da estrada, desta cruce de camiños, que a partir de aí naceu a estrada con esa rúa principal, esa rúa Calvo Sotelo, que o que pretende esta reforma ser esa guinda do Pasteur, esa gran colmatación dunha reforma exitosa do centro, que lle trouxo moitas boas noticias tanto ao comercio local como tamén a nosa vila da estrada. Esta reforma que arrancar no ano 2025, para iso estamos facendo a tramitación correspondente para elixir puramente técnica a cal vai a ser a proposta que nos vai a acompañar nos vindeiros anos con esta vindeira reforma. Como dicíamos, os pregos mudaron e cando eu fun alcalde decidín que a farola que por ano que ven vai a cumplir e nada máis e nada menos que 40 velas, moitos outros, os que somos nova xeración, non coñecimos outra, e, polo tanto, é un elemento singular que decidimos conservar. Sobre a ubicación, o debate sobre a ubicación, creemos que agora mesmo está funcionando e está ubicada aí porque funciona como unha rotonda, pero a fisionomía da plaza, o de ganar accesibilidade, o de ganar espacio para o peatón e o de resolver a circulación para os vehículos, vai a facer que a fisionomía cambie, xa non vai a ser un elemento como se fora un funcionamento de rotonda, e poñemos na man dos técnicos que busquen solucións para casar todas o talento e toda esa integración e a beleza que se pode darlle a esa praza e que ubique nese céntrico espacio e que se conserve como protección dese ben e como mobiliario icónico do noso centro do casco urbano da Estrada. O Grupo Municipal Socialista pensamos que, indiscutiblemente, esta farola ten que ser a protagonista da praza da farola como foi sempre, non? Nós pensamos que a única forza política que se dedicou a sementar o debate foi o Partido Popular, que cambiou de criterio ata en 3 ocasións sobre se a farola se tiña que manter ou non. Todos recordamos que, ao principio, permitían que non se mantivera a farola nos proxectos que se presentaran, despois o alcalde falaba dun elemento de iluminación singular e, finalmente, eu penso que a presión dos veciños e veciñas e dos grupos políticos, fixamos que o Partido Popular entrara en razón e manteña esta farola e non outra presidindo esta praza que é emblemática para todos. Eu penso que esta praza e esta reforma deben incluir tamén unha fonte, que é un elemento que xa non temos no casco urbano da Estrada e que en outros momentos, incluso na farola, houve unha fonte e, dende logo, agora hai modelos a ras de pavimento que faría unha praza perfectamente funcional, que puderamos disfrutar os veciños e veciñas da Estrada e, dende logo, que recuperaría, como digo, un elemento co que antes contábamos na vila e que agora xa non temos. Ademais, nós pretendemos que as humanizacións e as reformas non paren aquí. Hai que continuar pola Avenida da América, hai que continuar por outros barrios da Estrada que tamén precisan investimentos, e falo da Avenida de Pontevedra, falo da Avenida de Santiago e de moitos outros lugares do casco urbano que tamén precisan investimentos e que, dende logo, este goberno municipal é incapaz de facelos chegar. Ben, pois eu penso, comparto o pensamento co resto dos compañeros do bloque, que esta farola, debería quedarse no seu sitio, non? Pensamos que é unha das poucas prazas na Estrada que ten certo encanto, a que os estradenses temos bastante cariño, e que ten unha pequena particularidade, non? Ademais, pensamos que o feito de que queiran quitala e facer unha plaza plana, non, se debe a que queren ter unha plaza como a do Concello, non? Ter unha plaza para facer actos e para traer aquí a panorama. Ben, a mí eso non me parece moi interesante, e aparte non parecerme moi interesante, xa temos outras plazas así, non? Penso que o ideal sería manter o encanto desta. Bueno, dende Móvete, nós estamos a favor de que se manteña a ubicación da farola tal e como está. Entendemos que a farola é un elemento simbólico da Estrada que nos aporta identidade como vila e precisamente por eso estamos a favor, obviamente, de todas as accións e de todas aquelas obras que contribúan a mellorar a imaxe da vila, que contribúan a mellorar a mobilidade e, por suposto, que contribúan a poñer en valor o patrimonio estratégico
estradense. Por eso estamos a favor de que se actúe en este entorno, pero consideramos que se debe de manter este elemento simbólico que é a farola. Ademais, entendemos, dende Móvete, que todas aquelas obras que se fomentan e que se levan a cabo dende o Concello deben de responder basicamente a dous criterios. O primeiro, que cumplan o motivo polos que se fan, e o segundo, que cumplan co criterio da eficiencia, e isto significa que, mantendo a calidade, as obras deben de costar o menos posible, e precisamente por eso o feito de eliminar, como plantexaba o goberno en un primeiro momento e nun segundo momento cambiala de ubicación, desplazala de onde está ahora, pois eso solamente contribúe a incrementar o coste da obra. Por eso, dende Móvete, abogamos por manter a farola como elemento simbólico da estrada na ubicación que ten agora mesmo. Esta praza foi a principal, a de Ramírez de Roaga, a da República, a do Generalísimo e agora a de Galicia. Pero a nivel popular é coñecida como a Praza da Farola. E incluso o propio Concello se ten referido a ela con este nome. Por iso, deberíase facer oficial o nome de Praza da Farola. As forzas que teñen a poboación, a xente da nosa vila para incluso un espacio céntrico espacio tan querido como é a Praza de Galicia, pois que popularmente se lle coñeza moito máis por eso, por Praza da Farola, que polo seu propio nome oficial. Galicia somos todos, a lingua maila fala, decían os poetas, e a nosa terra que tanto lle queremos, eu creo que é un signo, un símbolo moi importante para nomear unha das prazas máis importantes que temos na nosa vila. Por lo tanto, pareceme un fantástico nome para manter, incluso para potenciar con esta reforma que poñemos encima da mesa, que verá a luz no 2025 e que o nome de Galicia, pois esperemos que apareza figurado pois, en algún dos lados, xa que non hai ninguna placa para que a partir de agora, de forma oficiosa e de forma oficial institucionalmente, pois esta nova plaza sexa a Plaza de Galicia de todos e de todas. O Grupo Municipal Socialista pensamos que ese hipotético cambio seguro que sería con simpatía por parte dos veciños e veciñas. Nós, dende logo, pensamos que a participación cidadá é fundamental na política local e, por eso, de levarse adiante unha iniciativa como esta, ten que levarse con apoio dos veciños e veciñas. En primeiro lugar, dos que viven precisamente nesta praza, pero tamén do resto de veciños e veciñas. Por eso, promoveríamos antes unha consulta popular para ver se efectivamente esta proposta ten apoio ou non, e, dende logo, o que nós valoramos é que é unha proposta perfectamente realizable se tivera ese apoio. O seu actual nome non está mal, nós creemos que o importante é que os veciños e veciñas se sigan referindo a esta praza como Praza da Farola, e, dende logo, se ten apoio popular, eu creo que o procedimento administrativo é perfectamente asumible, non hai moitos veciños que notificar nesta praza, e, dende logo, se os veciños e veciñas o queren, nós estaríamos a favor. Vale, este é un tema que temos comentado, de feito, nas asambleas, que nos parece importante, non? Nós pensamos que sí, que habría que cambiar o nombre, poñerlle a Plaza da Farola, en primeiro lugar, porque é como lle chama a xente. Pensamos que a xente é quen debe de mandar nestas cousas, non? Por outro lado, tamén porque pensamos que se lle puxo Praza de Galicia, no seu momento, foi porque esta praza viña a chamarse Praza do Generalísimo, e aproveitaron para desbotar este nome, non? Desbotar o nome de Praza de Galicia para poñer nun sitio no que non se iba a chamar, no que non se iba a usar, non? Entón pensamos que aí tamén hai un punto de memoria histórica que pode ser interesante, non? Pero, bueno, basicamente eu creo que se todo o mundo lle chama Praza da Farola, por que non cambiarlo? Ben, dende Móvete nos consideramos que a Praza de Farola ten que chamarse así, tamén oficialmente, xa todos os estradenses ou maioritariamente nos referimos a esta praza como a Praza da Farola e, polo tanto, dende o Concello, dende as institucións, as autoridades teñen que recoller ese sentir popular, en este caso dos e das estradenses, para actualizar o nome e, en este sentido, pois, cambiar o nome e manter o nombre da Farola como nombre oficial desta praza. No seu momento, a estrada tivo o farol icónico. Situábase na praza do Concello, pero trasladouse á Rúa da Cultura cando se construiu a famosa fonte. Agora sí, quédense con esta imaxe, porque nuns meses pode ser ben distinta.